Ola, Fernán. Ola, Telma. Estiven pensando que mellores mulleres para falarnos do mundo da pesca que a nosa propia familia. Que che parece se falamos con Milita, Emma e a tía Rosa que saben moito deste tema? Perfecto, aquí as temos. Ola, bo día e moitas grazas por vir ao noso cole. Xa que traballastes no mar, gustaríanos moito que nos contarades un pouco do voso traballo. Axudadesnos. Pois, por suposto. Para empezar, quero saber que é o que máis e o que menos vos gusta do voso traballo. A mí do noso traballo gústame todo. O que menos son as vigilancias, pero despois o traballo gústame todo, ir a mariscar, eres a túa propia jefa, si tens que ir un día ao médico ou a donde sea, podes perder, vas á hora que queres, se non podes ir á hora que se vai, vas máis tarde. O sea que o noso traballo é bastante libre para unha persona que está na casa. Bueno, Entende? pois eu tamén digo que me gusta moito ese traballo. Eu son bateira, pero fui mariscadora, e tamén anduve nunha fábrica, pero gústame moito o traballo de marisqueo e de batea, porque ao aire libre, como di Camila, eres a túa propia jefa, podes tardar un día 10 minutos, media hora, nadie che vai a exigir nin dicir porque ves tarde, podes ir antes de tempo, se tes que ir a unha consulta dun médico ou ir a atender a unha señora que tes enferma na casa. Por iso é ao aire libre e ter esas opcións é moi bonito. Eso gustame a min moito. Penso que tamén a Emma, non, Emma? Sí, a min tamén. Por exemplo, o ser nai tamén é moi importante. E tendo vos a vos que a veces temos uns horarios para levarvos ao médico, poñervos unha vacuna, ou se un día vos poñedes malos, nós podemos salir da praia e irvos a buscar ao cole e podervos atender. Ten moitas ventaxas. Tamén ten cousas malas, como preguntas, que menos? Pois ter que estar vixiando todo o verán, pendentes dos furtivos, hai moito lixo tamén nas praias. A ver, ten cousas positivas e negativas. E tamén que somos moitas compañeiras. Temos moitísimas compañeiras. E máis podemos falar na playa e nas fábricas en outros traballos hai que estar caladiño, pero na fábrica ou na playa nadie che proíbe falar. Se te cansas, séntaste. O único que non vas a coller tantas ameixas e non vas a ganar tanto, pero ten moitos... Sí. Ten moitas opcións para facer. Podémonos permitir esas cousas. Sei que cada unha de vos fai un traballo concreto. Podedes dicirnos que o que fai cada unha? Pois mira, eu ao que máis me dedico é a traballar metida no mar. Traballo con un traxe de neopreno e cunha forquilla, que sería un rastrillo, como o que vos levades á praia, pero con 2 paus. Estou metida no mar e a min é o que máis me gusta facer. Non me gusta tanto traballar en terra. Cando me toca, pois vou, pero normalmente gustame moito estar metida no mar. Eu disfruto moito, encántame o meu entorno, estou falando cas miñas compañeiras e para min é un traballo que me encanta. Bueno, pois eu, como vos dixen, traballín nunha batea, era ao aire libre, e gustábame moito chegar ao muelle, falar ca xente, é un traballo moi distinto ao que está sujeto a unha presión dun jefe, vale? É nada máis, agora Camila. Eu traballo as ameixas, pero en terra. É un traballo que tamén me gusta moitísimo, porque sempre me gustou ese traballo. E non teño máis que dicir sobre eso, gustame moito. Eu son Silvia e gustaríame saber a que anos empezachedes a traballar. Eu empecín aos 27 anos a traballar. Cando eran os meus fillos pequeniños, empecín a ir con miña nai a traballar á seca, ao marisqueo. Si, eu máis miña irmán empezamos íbamos xa con 10 anos, pero daquela non íbamos traballar para ganar, íbamos a acompañar as nosas nais e sabíamos como era o traballo. Pero cando empezamos, pois máis ou menos aos 14, 15 anos, eu primeiro empecín con miña nai, despois fun a unha fábrica e despois estuve moitos anos nunha batea. Pero bueno, gústame todos os traballos ao aire libre, gústame moito. Bueno, eu, a verdad, empecín con 14 anos e por qué? A min sempre me gustou estudiar, pero as circunstancias no meu momento foron que meus pais non podían.
ofrecerme uns estudios e tuven que aportar económicamente o que podía. Entonces fun a traballar a Batea con meus pais e cando era época de marisqueo iba con miña nai a traballar. Pero quero que sepades que con 8 anos collía un bote de colacao, escapábame pa a playa porque miña nai estaba traballando. Eu salía do cole ás 5 da tarde, escapábame pa a playa porque me encantaba. Xa daquela me encantaba o mar. Entonces íbame, pero traballar, empecín con 14 anos, despois de facer EXB. Como coñecechedes o voso traballo? Eu a través de miña nai. E miña nai, pois imagínome que tamén con súa avoa e con súa nai, porque todo o mundo se dedicaba ao marisqueo. As mulleres da Arousa, pois, traballaban en todo. Non é como agora. Agora, por exemplo, tes que elegir un traballo. Agora antes non. Agora non só vamos a eso. Elas salían da fábrica e iban a mariscar, logo iban a tar redes, cando os barcos tiñan unha avaría, pois iban a tar redes. Antes traballaban en diferentes cousas, pero sempre tradición familiar, sabes? Sempre a través dos nosos antepasados. Como era a pregunta? Como coñecechedes o voso traballo? Pois así, como di miña irmán Enma, íbamos de pequenas ao mar, e aprendíamos como elas facían, E sigues eso. efectivamente, tuve unha prima que tiña a casiña ao lado do mar, e aprendeu con súa nai, e sabía ela, con ser máis pequena, que moitas maiores, porque ao estar ao lado do mar, estaban máis e aprendían moito máis. Por exemplo, collían as ameixas en 5 minutos, porque non sei se oístedes falar que andar ao burato, e as ameixas botan así uns buratiños para arriba, e conócese se a ameixa fina, se a ameixa babosa. E esa prima miña, acórdome, que en 5 minutos, ala, xa teño eu para vos tamén, veña. Esas anécdotas que había así. Bueno, como empezamos a traballar, non? Preguntaste. Sí, bueno, eu creo que xa dixen antes, eu empecé a traballar. El primeiro, por exemplo, de rapaza non fun ás ameixas, non fun ao marisqueo. Empecé a ir cando me casín, de que tuve os meus fillos, tiña 27 anos, porque eu cosía, pero non me gustaba coser, gustábame máis ir a traballar ao marisqueo, porque era ao aire libre, e non estaba a pesar sempre na casa. E gustábame máis ese traballo, sempre me gustou moito ese traballo. E a través de miña nai, que era mariscadora tamén. E xa era miña abuela, xa eran todos. E as mulleres de antes tamén iban á fábrica, pero tiñan máis opcións. Podían ir, por exemplo, á mañán á fábrica, se á tarde había seca, lle compensaba, pois iban tamén á seca. Depende, se había unha seca máis grande, iban á seca, non iban á fábrica. Podían andar así. Cosa que agora non se pode facer nada deso. Cantas horas pasades no mar? 4 horas. Desde que salimos da casa, ao mellor hasta que chegamos á casa outra vez, 4 horas, 3 horas e pico, 3 horas, depende. Depende do que teñamos que, como sean as capturas, e depende o marisco que haxa nesa playa que abren. Claro. Atopastedes moitos amigos neste traballo? Sí, moitos amigos. Todos somos compañeiros neste traballo. Axudámonos unhas ás outras sempre. Cando unha non pode coller ou non encontrou, se che sobra a ti, pois darlle a compañeira, e outro día a compañeira dache a ti. E somos así un equipo todas. Aparte deso, que como, por exemplo, para vigilar as playas, poñenos en grupos, non vai por abecedario, entonces xa te fas amiga do teu grupo. Claro. Da que non sea compañeira túa do traballo, toca ir vigilar con ela, e xa fas amigos así. Xa nos facemos amigos xa de todos os anos, durante anos, vamos aos mismas do grupo, a non ser que se jubilen. Por exemplo, jubilime esta semana. Xa non vou traballar máis a... Enhorabuena, Camila. Gracias. Traballastes bastante. Eu son Lucía e quero saber en que zona traballades normalmente. A ver, as zonas dependen moito das mareas. Si baixa moito o mar, pois baixa unhas praias, si baixa menos vas a outras. Tamén depende da época. Por exemplo, nas Navidades, no verán, que son épocas que demandan moito marisco e que o precio é bo, pois vamos a diferentes zonas, como, por exemplo, debaixo da ponte. Aí é unha zona que dá bastante marisco, é un marisco moi bo, e nas Navidades e no verán suelen abrir esa zona e dan moitos kilos. Entonces, dependendo da época
E da marea, de si baixa moito ou menos, vamos a unhas praias ou a outras. Non sempre vamos ás mismas. Que tipo de marisco colledes cando traballades? A ver, o normal é que nas tasas sempre poñen a ameixa xapónica e a fina usán, que lle chamamos, non? E despois, o mellor, na mitad da semana, se baixa un poquinho máis a marea, que é onde podemos coller a ameixa babosa, pois xa nos inclúen na tasa a babosa ou o berberecho. Sabes? Son os 4 tipos que solemos coller. Japónica, fina, babosa e berberecho. Pero iso sempre depende das mareas e das zonas de traballo. Da demanda, do precio tamén. Si hai moita demanda, pois mándanos coller máis cantidad. Se hai marisco nesa playa. E despois o precio tamén, según o precio. Claro. Se baixa moito, pois tamén lle baixan a tasa. Claro, nós vamos a vender Depende da demanda e do precio. Claro. Gustaríavos dedicarvos a outro traballo? Eu agora, bueno, vamos a ver, ahora mismo están as playas moi mal, teño moi pouco marisco, polo menos aquí na Arousa. Entonces estás un pouco aburrida porque tes que andar de playa en playa, hai que traballar moito. Pero a verdade que a min sempre me gustou moito este traballo. Gústame moito. Sí, eu digo mismo porque cando colles moito marisco estás moi contenta, pero cando non hai, pero bueno, sempre digo que o aire libre eres ti libre de facer o que queiras tamén, pesa a túa hora, ou si cando queres. Bueno, xa vos dixen antes que a min o que máis me gustaba era estudiar, así que estudiade. Sí, Pero bueno, teño que decir que o meu traballo gústame moito, moito. Pero que si houbera estudiado, pois houbera traballado en outra cousa así, eso sí que o digo tamén. Sempre traballades coa mesma xente? Pois sí, mira, normalmente tes o teu grupo de xente co que traballas, pois vense a familia, amiga, unha veciña, sempre vamos as mesmas 3 ou 4 personas suelen ir nos grupos. Pero despois na playa xuntámonos con todas, porque claro, hablen as mesmas zonas de traballo para todas. Entonces, xuntámonos todas, somos casi 200 mariscadoras, entonces é moi raro que non nos xuntemos. Pero si normalmente ti escolles o marisco cas túas compañeiras, faz un grupo de WhatsApp, como tendes vos agora, os grupos de WhatsApp, para que mañán a que praia vamos, pois a tal praia vamos coller tal marisco, quedamos a tal hora en tal sitio, aparcamos en tal sitio. Eso sempre o faz cas mesmas compañeiras, pero logo xuntaste con todas porque a zona de traballo é para todas a mesma. En a lonja tamén. Despois temos o grupo das tareas, que, por exemplo, un sábado, cando baixa a marea, temos que ir limpar a playa, ou botar semente, ou trasladar semente dunha playa para outra. Entonces, como eso vai por abecedario, e fan grupos, a veces estamos con... non estamos todas xuntas, cada un está co seu grupo. Por exemplo, para unha playa van a apañar a meixa ao viveiro, van as da R, despois noutra playa van limpar, van as da A. Estamos separadas en grupos. Pero eso nas tareas. Eso nas tareas. O sea que están sempre xuntas. Eu son Álvaro e quero saber se cando vos ides á praia a traballar se hai moito lixo. Moitísimo. Moitísimo lixo. Sobre todo nas playas que están por aquí cerca do pueblo. Aí hai moitísimo lixo. Hai que concienciar a xente para que non bote nada ao mar. A ver, todo o que se bota no mar non é do mar. Entonces o mar devolvecho. E todo eso é cando vamos á playa, que vemos as latas, os plásticos, as botellas, todo eso que se tira no mar, o mar non o quere, non é do mar. Entonces devólvenolo á playa, entonces hai que ir limpalo. O que sí temos que ter moito cuidado con eso, porque eu creo que nós nas nosas casas, cando tomamos un yogur ou comemos calquera outra cousa, non o tiramos ao chan. Non vivimos nun basurero, entonces o mar, as praias, o monte, os patios dos coles, todo, as rúas, non son basureiros. Entonces non deberíamos tirar as cousas, deberíamos concienciarnos un pouco de que eso é malo para nós, e para o ecosistema, o noso, xa é malo tamén, para o mar é moi malo, para os peixes, para todos os mariscos en general, vale?
que lle diría desa xente que mancha tantas praias? Pois eso, que eles veñen a xente e nós mesmos, non a xente de fora, nós tamén vamos á praia para disfrutar dela. Gústanos o mar, a todo mundo di eu quero ver o mar e disfrutar do mar, pero se o temos cheo de porquería, vamos a unha praia e vamos a decir, mi má, como estaba aquela praia, eu ali non volvo, eu non me quero bañar aquí porque está cheo de lixo. Entonces, se nós desde un principio non pensamos en que o que tiramos e o que deixamos no mar se vai a estender por todo, non vamos a ter unhas praias limpas, nin un mar limpo onde poder bañarnos e onde poder disfrutar del. Entonces, o mellor é que teñamos un pouco de conciencia de que todo o que deixemos vai a quedar aí e vais a transportar, o mar vai non a transportar para diferentes praias. Entonces, van a estar todas contaminadas e van a estar todas cheas de lixo. A ver. Que podemos facer nosos nenos para concienciar a xente de que non pode roubar o marisco das praias? Pois vos que sodes nenos, tendelo que falar nas casas, nas vosas casas, nos sitios a onde vallades, que a xente tense que concienciar de non levantar o marisco da playa, ir á playa e disfrutar dela, pero non coller o marisco. Cando estades xogando, por exemplo, que vedes, a veces, pois xuntaste con un neno que non coñeces, estás xogando na praia, estades escarbando, xogando na area, se vedes que, mira, encontrei esta ameixa, ou que uns pais que o collen e o meten no cubo, e o tapan e din, no, estamos collendo pedriñas, e o marisco está no fondo do cubo, porque eso sí que nos pasa moitas veces. Entonces vos, que nos estades escoitando, pois debedes de decirte, no, mira, o mar é de todos, e a praia é de todos, e todo o mundo ten dereito a disfrutala. Pero desto vive o meu pueblo, as nosas familias. Eles límpano, sembran as playas, nós vamos a sembrar a ameixa pequeniña, para que sea grande, primeiro é unha larva, e logo é unha ameixa pequeniña que temos que sembrar. E temos que limparlle as algas, porque senón morre. Entonces vos tendes que explicarlle, decirlle que a xente do pueblo vive deso, é do que comemos, é do que vivimos. Entonces que por favor que o deixen, aínda que o vexan, que a veces é curioso, a veces a xente o ve por curiosidade, che pregunta tamén, a xente boa tamén, non todo o mundo é malo. Entonces ti explicas yo, cando nós estamos vixiando, ti explicas yo, e a xente o entende e a tapa, volve a enterrar e o tapa, outros non, o levan, e temos moitos problemas. Entonces vos, se vedes a un neno collendo, inventándonos no cubo, podedes yo explicar. Se agora que xa sabedes un poquinho máis, pois decir, mira, é unha ameixa, pero desto vive o meu pueblo, é do que traballamos aquí, meus pais, os meus tíos, os meus veciños. Entonces podedes yo explicar así, para que o entenda. Mira, e a Ema tamén se lle olvida que as ameixas pagan nas as mariscadoras, sale do seu traballo. Non nacen moitas veces, nacen, pero moitas teñen que comprar e pagan por elas. Entonces que se conciencia a xente deso, vale? E vos como sodes pequenos e o vedes máis que aos maiores, pois concienciades así aos turistas e a xente que vexades que está facendo unha cousa que non é boa, con boas palabras, claro, educación, vale? Ahora mesmo os turistas... perdón, sigue, Álvaro. Que opinades dos furtivos? Era o que quería dicir, que son os depredadores das playas ahora mesmo, os furtivos. Non se conciencian de nada. Esos anos que botar fora da playa. Se non aprenden de outra maneira, que se vayan. Eu son Quique, quero saber cantos kilos de marisco colleres ao día. Cantos kilos de marisco? Sí. Eso depende da demanda, de que haxa, dos precios. Quique. Que tipos de marisco colledes? A ver, nós normalmente temos sempre unha taxa que poñen unhas mariscadoras que son as que nós botamos para que haxa un cabildo. E elas son as que poñen o papel da zona onde vamos a ir a traballar e o tope. Normalmente, pois, poñen 3 de xapónica, 1 de fina.
A veces, si, o que decía antes Milita, si o precio na lonxa e a demanda é boa, pois podennos subir 1 kilo máis, medio kilo máis, pero sempre depende da demanda, do precio e da zona na que traballemos. E da época. A época é moi importante. Do horario, hoxe, por exemplo, que se vai ás 12:15 para mariscar, como xa se ven tarde, entonces só dan 2 kilos de japónica e medio de ameixa fina. Se fora estes días iba a ser primeiro e daban 1 kilo de fina, 2 de japónica e 1 kilo de berbericho. Claro. E bueno, tamén porque estaba lendo o berberecho ahora mesmo, senón tampouco cho daban ao mellor xa. É mellor que estea no mar a crecer, se non vale. Cal é o vosso produto do mar favorito? Pero para comer ou para vender? Para comer. Bueno, todos son bons, pero o mellor para comer así con arroz, que a babosa, é que mellor se. Despois a fina é moito para comer en crudo, que tamén é máis cara. E a japónica tamén é boa, pero, bueno, para nosa é máis inferior. É máis inferior. Bueno, están falando daqui do marisco mellor. Hai unha ameixa que non nombramos aquí que lle chaman a picuda. Esa é riquísima. A min encántame esa. Pero, bueno, como di Camila, tamén está no gusto de cada un. Todo está riquísimo, vale? A ver, dependendo para que queiras cociñar, pois úsase unha ou outra. Por exemplo, cando faz con cachelos, pois úsase unha ameixa rubia, que esa nós non a collemos, collena a flote, os que van a flote, os mariñeiros. E despois, se queremos facer unha ameixa mariñeira, a babosa, indudablemente, esa é riquísima. A empanada de berberechos está exquisita. A ver, é que eso xa depende para o que queiramos cociñar. Cada especie cociñase para unha comida concreta. Se queres facer un arroz, pois podes botar japónica, aí podes botar a que queiras. Pero se a mariñeira ten que ser a babosa. E se é con cachelos, pois a rubia ou roxa, que lle chamamos. E o natural, pois, como dixo Milita, fina, que esa, cómela con un limón, esa está exquisita. É así. Ata aquí a nosa entrevista. Moitas grazas ás tres por vir visitarnos e ser tan simpáticas. Un bico, gracias a vos por invitarnos. Podedes vir sempre que queirades e que sigades disfrutando do traballo. Ata o próximo programa de Radio Carcamán! Bien.